Pereiro que unha homenaxe a Luís Pereiro, que non fai falta pois ese componente institucional de ser o Día das Letras Galegas e tal. O sea, creo que sempre é un momento para reivindicar voces poéticas que son importantes e que fixeron algo trascendente na literatura galega, non? Pues esquezámonos desa liorta de si tiña que ser Luís Pereiro homenaxeado este ano, se tiñan que ser outros, e hai outros que sen dúbida só afirmo que sí, que merecían ser homenaxeados. Todos os ritos, a homenaxe que realmente ten valor é a que se fai desde abaixo, desde o foco, desde o movimento popular. Entón vou ler un poema de Luís Pereiro que se chama Edimburgo, que sobre a súa viaxe a Escocia. Eu escollín este poema porque claro, fala de Edimburgo é unha cidade. Antes falaban da conexión de Luís Pereiro co movimento PAN. Pois Edimburgo é unha cidade moi emblemática dese movimento, non? A cidade dos Exploited, de Oipoloi, de Headache, de bandas que probablemente ele escritou e que de alguma maneira o tren fura paisaxes como un piollo nos cabelos escuros de Escocia escurecida, mentres veñen as mans do abrente alleo abrindo as portas daquel día de setembro, cruzando o mar o norte cara as illas, chegando a Edimburgo en sombra extraña, baixándome do tren coa mente aberta. Onde se deita a noite en Edimburgo? A esquerda do castelo de carbón diamante cun sol negro, 4 teenagers punks raspraban 1000 cores metalizadas co meu ollo animal grabado neles. No future, anarchy and destroy me, because I love them since they like you. Dura pedra escocesa que me garda a hipnose contagiosa das Highlands, empapando a alma en frío, cervexa calvinista, whisky ateo, duel máxica dura, espectro dos meus sonhos agresivos, volverei por teu ser, na tua pel e na tua escoma do desexo.